esta es la consellería, ni que veamos quinto. Antes querían dos tercios, ahora quieren esquinos. Van a cara, menuda xoia, xornada única, Laura Núñez Mora. Xornada única, é necesaria, esta xornada para infantil e para primaria. Os sindicatos distintos, Laura non se gasta priva, no cambiado la jornada, senos menos restrictiva, manda cara, menuda sola, jornada única, Laura no se copia, jornada única, es necesaria, nuestra jornada para infantiles a primaria. Toda participación, mira Lauriña o que pensó, que debe ser suficiente, no a mitad do censo, manda carajo, menuda xoia, xornada única, Laura Núñez Mora, xornada única, é necesaria, esta xornada para infantiles para primaria. Pero coa vosa proposta corramos túpido pelo, defender eses 3 quintos e tomadura de pelo, manda carallo, menuda xoia, xornada única, Laura Núñez Mora, xornada única, é necesaria, esta xornada para infantiles da primaria. Se non nos pomos de acordo, a cousa porse máis dura, pra comezar suavillo, colleita de sinaturas, manda carallo, menuda xoia, xornada única, Laura Núñez Mora, xornada única, é necesaria, esta xornada para infantiles para primaria. ¡Ay, de carajo! Esa para ir rematando, dedicamos este corte, estamos a dos narices, las dobras es do transporte, manda cara, menuda xoia, xornada única, Laura Núñez Mora, xornada única, é necesaria, esta xornada para infantiles para primaria. Ay, se vai Laura querida, ai se vai a derradeira, deixa a xornada ordinaria,